Estamos no corazón de San Paulo, unha das cidades máis poboadas de América. Con 20 millóns de habitantes, é a capital económica e financeira do Brasil. Tamén é un dos centros mundiais de entretemento, gastronomía, ocio, cultura e negocios. No capítulo de hoxe coñeceremos galegos que levan aquí máis de media vida e outros que acaban de chegar. Galegos no Mundo visita hoxe a cidade que nunca para. Benvidos a San Paulo. Uma bomba por quinzena, porém com todo defeito, te carrego no meu peito. Esta é a avenida máis importante da cidade e, como vedes, pois todo está dedicado a bancos e oficinas. Ai, Salvora, ai, Cataluña, para boas nenas, ai, nana Coruña. Estamos no piso 41 do Terrazo Italia. Que vos parece? É grande ou non é grande? Impresiona un pouco, pero despois acostumas, é máis pequeno do que parece. Para que vexades como é este mundo da capoeira, chamei a un grupo de xente para que formen o que se chama unha roda. Bueno, ahora vamos a darnos un baño para terminar ese día maravilloso, ¿eh? Na Avenida Paulista está o Instituto Cervantes. Ali traballa de profesor de español Jorge Míguez, un silledense que xa leva no Brasil 13 anos. Hola, Jorge. Hola, paisana, benvida a São Paulo. Son Jorge, son de Silleda e levo aquí 13 anos. E traballo no Instituto Cervantes, aquí do lado, en plena Avenida Paulista. Veña, pasade que vos mostro onde traballo, no Instituto Cervantes. Eu son profesor de español. Hoxe é sábado, pero hai moitas clases, podedes vir. De feito, hai unha profesora, Patricia, que traballa aquí, que é da Coruña, e vou vos la presentar. Hola. Hola. Que tal? Mira, de Galegos no Mundo. Hola, ¿qué tal? Hola, Patricia. ¿Cómo estás? Encantada. Bueno, ¿qué tal, profesora de Patricia? Muy bien. Ahora dices los adestradísimos, eso non vale. Hombre, claro. Como lle dixestes que íamos vir, non? No, eso es totalmente natural. Vale. Sale de nos. Y hay que mandar un saludo a toda la familia, a los amigos, a la zona de Taboada, por parte del pai, y de Berín, y Orense por parte de Nai, y por supuesto a Coruña. A todos. Vale. Gracias. Como chegas a Brasil? Pois cheguei a través dun contacto con un profesor que coñecín en São Paulo e despois fixen contacto e vin para aquí. Hola. Hola, que tal? Esta é unha amiga miña, profesora tamén aquí, vasca, Susana. Hola, Susana. ¿Cómo estás? Moi ben. Aquí non des todos abrazos, son todos moi cariñosos. Sí, son moi cariñosos, sí. Xa se vos contagiou. Sí, xa nos Sí, ya nos el contagiamos. abrazo es peculiar aquí porque además consiste en esto. Tienes que abrazarte y luego tienes que hacer así. Ajá. Unas palmaditas en la espalda. Dos o tres, sí, exactamente. ¿Dónde les vas a llevar? Ahora los llevo a la Paulista. Vamos a ver la Paulista. Bueno. Los puntos más importantes. Bueno, es un gran profesor y gran amigo. Venga, Encantada. Venga, hasta luego, ¿eh? Adiós, hasta luego, Susana. Pois agora estamos na Paulista
Esta é a avenida máis importante da cidade e, como vedes, está chea de edificios altos. No comezo do século XIX eran casiñas baixas, o que pasa que agora todo está dedicado a bancos e oficinas. Este edificio é o Conxunto Nacional, o primeiro centro comercial de Sao Paulo dos anos 60, e teñen un proxecto, como vedes agora, están cos adornos do Nadal, e fan proxectos de reciclaxe. Por exemplo, eso fixeron no concurso de botella. Non che parece raro pasar o Nadal en manga curta? Sí, un pouquiño. Aquí fai moito calor en Nadal. Non botas nada de menos o frío ás veces? Sí, ás veces sí, pero agora en decembro vou para lá. Porque en Silleda, todos sabemos... Sí, fai un pouquiño máis de frío que aquí. Esta é unha cabina, como podedes ver, está moi adornada, e funciona, se podemos chamar por teléfono, chamase en portugués, chamase Orellón. Aquí na Paulista hai moitas esculturas e esta é máis espectacular. Aquí diante temos o MAS, que é o Museo de Arte de Sao Paulo, que é un dos principais museos de Latinoamérica. Como podedes ver, ten unha das plataformas ou vão libre, que se chama en portugués, maiores do mundo. Ten 74 metros, ten 4 columnas e aquí en riba temos as salas principais e en baixo tamén a biblioteca. Aquí en frente temos o chamado Parque Trianón, que é o único reducto de mata atlántica que temos en Sao Paulo, que queda en Sao Paulo. Cantos kilómetros ten esta avenida? Más ou menos 3,5 kilómetros e medio. Ves, esta é unha das poucas casas que se conservan aquí na Avenida Paulista, da época dos chamados baróns do café, da época colonial, de finais do século XIX e principios do XX, e agora, como podedes ver, ten un banco español. A ti afectache en algunha medida a crise traballando no Instituto Cervantes? Sí, bastante, porque eu dependo de todo do presuposto de España, entonces sí que o notamos, aquí notámoslo moito. Quedaches en paga de Nadal e esas cousas? Todo. Sí. E aquí a economía, por contraste, como a ves? Moi boa. Agora está unha potencia emerxente, como podedes ver, a xente ten bastante poder adquisitivo. Agora vamos á rúa máis cara de Brasil, é unha das máis caras do mundo, chamada Rúa Óscar Freire. Irmãos galegos, venham aqui até o Brasil, visitem aqui Óscar Freire, no núcleo de São Paulo, o grande polo. Esta é a Rúa Óscar Freire, que é o centro comercial ao aire libre máis importante de Sao Paulo, onde temos as tendas máis caras. Como podedes ver, aquí temos as marcas máis importantes. Será onde mercas ti, o mellor? Sí, bueno, un pouquiño caro, para min. Isto é o que se chama aquí garota propaganda. Olá! A Tanta Lola está fazendo um lançamento do Alto Verão agora, uma coleção. É unha chica nova que está facendo publicidade da Santa Lola, a loja. Muito obrigada. Obrigado, chao. Aquí están abrindo unha tenda temporaria que están aproveitando agora a época do Nadal. E, por exemplo, isto abre durante 2-3 meses e despois pechano. Glória a Deus! Quem prevalece aqui na terra? A religião ou a palavra de Deus? A palavra de Deus! Onde estamos, Jorge? Agora estamos na Praza da Sé, no centro da cidade. Aquí é un contraste moi grande con respecto a outra parte onde estábamos. Aquí temos a estatua do fundador da cidade, que é o padre Anchieta, un xesuíta canario. Ali ao fondo podemos ver a Catedral da Sé, que é o templo católico maior daqui de Sao Paulo. Agora, aquí ao lado da Praza da Sé, temos o patio do colexio, que é o marco fundacional da cidade de Sao Paulo. E, como podedes ver naquela placa, foi fundado pelos xesuítas e dice que aquí foi o lugar onde eles colocaron a primeira pedra da primeira igrexa. Jorge, iso que é? Ese é o impostómetro, que é un marco que fai a Asociación Comercial de Sao Paulo,
donde podemos ver o que se está recaudando nestes momentos. Como podedes ver, aparece unha cifra moi alta de impostos, 1 trillón, con billóns, millóns, mil e reais e centavos. É moi bonito o centro de San Paulo. Sí, a verdade é que sí, agora estamos na mítica avenida San João, aquí no centro da cidade, e aquí ás nosas costas temos a Torre do Banespa, que como podedes ver é unha imitación do Empire State de Nova York, e aquí tamén temos o edificio Martinelli, e aquí nesta avenida longa vamos agora a visitar un restaurante dunhos veciños meus de Silleda. The one I like more is music. From all the junks, the one I need more is music. From all the boys, the one I take home is music. From all the ladies, the one I kiss is music. Music is my boyfriend. Music is my girlfriend. Music is my daddy. Music's my imaginary friend. Music is my brother. Xa chegamos ao restaurante de dous irmáns de Silleda, que se chaman Pepe e Ramón. Este restaurante existe desde 1974. Vamos alá. Este Pepe e este Ramón de Carboeiro, de Silleda. Que tal? Canto tempo levades aquí, entón? Aquí levamos 52 anos. Non son poucos, Non. Nos éramos dois criachos. Cantos anos tiñades? Eu tiña 18 e Ramón tiña 20. E viñestes xuntos? Xuntos. Chegamos aquí no 31 de decembre de 60. Acordaste como se fose hoxe? Eu acordo. Esta que é a tua familia? Estamos aquí, esta é a miña esposa. Como te chamas? Neusa. Encantada, Neusa. Eles todos son fillos, netos. Ainda fixestes aquí, Crecemos bastante, eu teño 5 netos. Carai, e ti, Ramón? Só un. 5 a 1. Entón... Quen é o teu fillo ou filla? Minha filha é Clarice. Hola, Clarice. Oi. Encantada. Tudo bem? O que estás comendo? Hoxe é día de feijoada. Temos unha aquí. Carne de vaca, carne de porco, chorizo e costilla de cerdo e las habas negras, ¿no? De que acompaña? Acompaña, esto le llaman farofa, son coles cortadas, berzas, ¿no? Sí. Aquí es bacon. E este é arroz branco. E aquí tedes algunha especialidade? Bom, a especialidade do noso restaurante é o cozido á gallega, non? Queda mellor que o que fan ali en Galicia. Bueno, ou polo menos. Ándalle cerca, Bueno, entonces mandamos os bicos a por de Carboeiro, que estamos con moitas ganas de ir pasear alá, calquera hora estamos por alá. Quero samba, quero samba, não quero vender flores nem saudade perfumar. Quero samba, meu bem, quero samba, meu bem, mas eu não quero andar na fossa cultivando tradição embalsamada. Galegos do mundo, bem-vindo à Avenida Paulista. Show de bola. Acordádevos que estivemos aquí de mañán na Avenida Paulista e agora estamos de noite. Aquí están iluminadas as antenas e agora quedei con Patricia para tomar algo e divertirnos un pouquiño. Bueno, pois foi un placer coñecervos. Igualmente. Bueno, un saúdo a miña nai, a miña irmá, a todo o mundo de Silleda. Chao, galegos. Chao. Francisco Cotón saíu da súa aldea do Cachopal no concello de Oroso hai 55 anos. Despois de traballar de carpinteiro e de chapista, montou un taller do que aínda non se dá retirado a pesar de estar xubilado. Quedamos con él no Museo do Fútbol de San Paulo. Hola, Francisco. Hola, bienvenidos a San Paulo. São Francisco, Cachopal, Ayuntamiento de Oroso.
llevo aquí 55 anos. Ahora estoy jubilado a vivir la vida. Estamos no estadio do Pacaembu, onde xoga o Corinthians. E aquí, antigamente, eu viña neste patio todo que tedes aquí, eu viña a vender coches. Todos os domingos había feira de coches. E había que ganar algúns cartos nese tempo. E foi o primeiro que fixeches ao chegar ao Brasil? No. Primeiro fui un carpinteiro, fui un arbañil, fui de todo ya casi. Cuando llegué de España, más de 4 meses a banana y pan. A banana e pan? A banana, comía plátanos e pan al mediodía. Ainda boa que a banana ten moita enerxía, sei. Oh, por eso que estou vivo hasta hoy. Mira, imos ver o museo, entón? Vamos ver o museo, entonces, vamos. Você agora vai conhecer os heróis que construíram a história do futebol brasileiro. Eu me orgulho de ser um deles. Você também vai se orgulhar. Bem-vindo ao Museu do Futebol. Essa sala representa o fútbol brasileiro quando o Charles Mille, inglês, Inglaterra, veio ao Brasil. Quando cheguei, no 57 ainda havia esse tranvía. Que representan aquí? As Copas do Mundo. Esta é 58, cando eu cheguei de Espanha. Em 2008 fui a Espanha. Fuimos campeones de Europa. En 2010 fui a España otra vez, fuimos campeón del mundo. En 2012 fui a España otra vez ahora, fuimos campeón de Europa nuevamente. Y ahora, en 2014, tengo que ir. En vez de estar en Brasil, tengo que ir a España para ser campeón de segunda vez. Ese es Garrincha, Pelé, ese del medio, este es Dorbal. Francisco, ¿tío aquí de qué equipo es? Corinthians. Porque tuvo un presidente casi de gallego de Pontevedra, casi 20 y tantos, casi 30 años. Entonces hay que ser de Corinthians. Entonces hay que ser de Corinthians. Corinthians es el equipo del pueblo. Mira, el Tidalá, ¿de qué equipo es? En Galicia. En Galicia es deportivo. Sí, hay que ser deportivo. Soy coruñés, caramba. Vamos a ver el estadio de fútbol Pacaembu. Desde lá asistí ya a Corinthians y Atlético de Madrid. Vale, e agora vou che poñer un compromiso. Se aquí no 2014 xoga España-Brasil, ti por quen vas? Los dos. Los dos non se pode. No se Hai puede. que gañar uno. Entonces ya español, España. ¿Dónde estamos, Francisco? Estamos en el Parque de Independencia, declaróse Brasil con Portugal. Ese é un monumento que conmemora a independencia do Brasil dos portugueses. Un monumento que conmemora a independencia de Brasil. Acordaste do día que viñeches a Brasil? Acordo, sí, voy. Día 7 de agosto de 1957, que era a festa do Cachopal, na casa mía. Perdiche la festa? Perdí a festa, claro. E iso de aí que é? Ese museo de Ipiranga, este. Que por este xardín sei por onde traías ti a tua muller? Sí, a pasear antes cuando éramos solteros. Veníamos a pasear por aquí, yo con las hermanas de ella. Como, traías carabinas? Sí, con carabinas, si no, no podía venir, el padre no dejaba. Bueno, ¿y ahora a qué te dedicas? Ahora nada, porque soy jubilado. Ahora no me dedico a nada, a pasear y a vivir. Pasear e vivir, pero tes, non sei, alguna ocupación? Sí, alguna ocupación. Voy por el taller todos los días. Aí ainda tes un taller? Sí, tengo un taller y voy para ellos junto a ayudar a los hijos. Todos los días voy para allá. Galera de todo mundo, bem-vindo a São Paulo! Talvez Júlia não tem nada a ver com isso. Uma Júlia
quiçá moreno. Mónica, aquí tes o meu taller dos meus fillos. Chámase Cotton Car. Cotton Car Servicios Automotivos. Porque ti és Francisco Cotton. Cotton. Por eso que ten Cotton Car. Bueno, aquí agora vou a presentarvos José Luis, o meu fillo, eu que é o jefe do taller. O teu pai estará retirado, pero ainda vos controla, non? Sí. No aburrís para non hacer nada en casa, entón vengo aquí a pasar las horas, y los días, y los años, y uno tras del otro. nosotros también. Busca peças, decotes, essas coisas. Telo así de recadeiro, el collo coche. Sí, coitado queda agora, depois de velho, de jubilado, garoto de recados, coitado. Xa traballou moitos anos. Sí. Merece descanso. Para salir na televisión gallega. Hola, boa tarde. Boa tarde. Que tal, chefe? Gente fina. Bonzinho, ele é camarada. Ajuda nós. Non se dá xubilado. Non quer ir para casa. Não. Vamos, vide comigo. Vamos a presentar-lhe a miña filla Elisabete, que faz a parte de escrita. Hola, Elisabete. Hola. Eu sou Mónica, encantada. Encantada. Así que ti és a que leva as contas. Sim, eu sou a que faço a contabilidade. Que paga a todo mundo, que paga a papá, a hermanos, a todos, porque ella que lleva el dinero. Pero a ti non che pagará ou non está retirado. Mas pagar, quero que eu estou toda a semana aquí. Ai, non sei, pero E non ten que pagarme, senón non traballo, cara. Bueno, e ti fuiste alguma vez a súa terra? Sim, eu fui pra Galícia, mas já fazem 18 anos. Aí nós ficamos na casa de parentes. Eu tenho muita lembrança dos olores, dos sítios, né, dos cheiros, que eu era muito pequena. A primeira vez que eu fui, eu tinha como 4 anos. Conta-lhe que fuiste no burro e depois quedaste sem poder andar. Como foi isso? A ver. Não, eles foram pegar, não sei o que foram colher, acho que cebolas. Erva seca lá embaixo, lá em Calvente. Não sei se foram colher, e a gente foi, e eu fiquei andando no burro. E eu acho que eu era muito pequena, né? E foi naquela armadura que o burro tinha em cima, não sei como chama. Albarda. Sim. E eu fui sentada com a perna aberta. No dia seguinte eu não conseguia andar. Não andava, e eles foram colher cebolas num sítio, e eu tive que ir a cavalinho com alguém, porque eu não conseguia andar. De andar no burro. E podemos coñecer a tua nai, a tua muller? Ahora, claro. Imos arriba. Pois veña, imos a casa. Hola para todos. A ver, onde está a tua muller? O primeiro, máis importante. Aquí está esa de negro. Hola, como te chamas? Celsa. Hola, Celsa. Eu sou Mónica. Un placer. De onde és? De Celanova. Celanova. Eu sou irmã dela. Ah, sodes irmás? Isso. Somos de Celanova. E ti onde és? Eu sou de Corunha. Bueno, de Celanova, Orense também. Sou cunhada. Como te chamas? Lucía. Lucía. E usted? Meu marido. Ramón de Cachopal. Pepe. De onde és, Pepe? De Cachopal tamén. Bueno, eu aquí deduzo que a xente do Cachopal casou coa xente de Celanova, pode ser? Sí. Tres chapistas. Os tres son chapistas? Os tres chapistas, todos chapistas. Toda esa familia por aí, quen é? A ver. Esos son todos sobrinhos. Todos. Pois encantada. E mira, estades comendo pizza. É máis práctico, São Paulo, pizza. Francisco, como era aquela canción das orensanas? Ai, Sálvora, ai, San Vicente. Ai, Sálvora, ai, San Vicente. Ai, Sálvora, ai, San Vicente. Para boa reina, sai nace Morense. Sí, señor. Ai, Sálvora, ai, Cataluña. Para boa nena, sai na Coruña. Vale. Hasta luego, Cachopal. Todo lo de Cachopal, de Celanova. Ramón Portas é un exemplo de home feito a si mesmo. Agora pódese permitir xogar ao tenis e ao golf e ter unha casa na praia. Pero cando meteron nun barco con 10 anos e o mandaron enganado pro Brasil, a vida non lle foi tan fácil. Ramón, bons días. Hola, galleguinha. Bem-vindos a São Paulo, Sou Ramon, sou de Villa Garcia, Bayonne. Vivo no Brasil há 53 anos e sou economista. Estamos em São Paulo, no Tênis Clube Paulista, que é aqui que eu dedico o meu tempo de lazer. E com quem jogavas? Estou jogando com a campeã, tá?
Andrea Vieira, conhecida como Dadá, Olá, é campeão encantada. mundial dos 12 anos. Joguei a Austrália, o US Open, o Wimbledon, joguei a Olimpíada de Barcelona. E o Roland Garros? Roland Garros foi o que eu tive o melhor resultado, né? Chegando à terceira rodada. Vaya rival que tes, Isso é um privilégio para mim, ¿eh? Pois dalle. Dale, ¿no? Bom, vamos entrar agora. Esta é a minha residência em São Paulo e vamos apresentar para vocês a minha senhora. Hola. Hola, ¿qué tal? Como te chamas? Sueli. Sueli? Sí, E logo onde es? de Brasil mesmo. Canto tempo levades xuntos? 36 anos já. Carai, Casados, ¿eh? Casados. Xuntos máis. 40, 42 de novios, ¿eh? Pero mira, logo ti cantos tes, porque non aparentas o que pareces ter. Tenho 64 anos. Estás moi ben, Bem cumpridos, ¿eh? Marchámonos, vou me duchar e vamos para Guarujá. Estamos na pérola do Atlântico, como é chamado aqui pelos brasileiros, que é a praia mais importante de São Paulo. Agora vamos para o campo de jogo, vamos arreglar nossos palos. Este é meu caddy, você é o caddy. Cantas veces ves aquí o campo de golf? Cantas veces Eu venho 2 vezes por semana. Qualquer dia que não trabalho, que não faço nada, mas faço sim. Eu tenho minhas obrigações totais diárias, mas não deixo de fazer as minhas obrigações esportivas para fisicamente sempre estar a ponto, não? Porque ti que és? Que faz? Bom, eu sou economista, tenho uma empresa, tenho mais um sócio de produtos para restaurantes, alimentos, onde a minha mulher que está aqui também é que cuida da parte das finanças, do dinheiro, não? Importante. Ela é importante, não? Quantos buracos tem este campo? Esse campo tem 10 buracos, tem uma similaridade muito grande com o campo da Tocha. Também xogaches na Tocha, então? Sim. Eu tive o prazer de ser invitado por um amigo. Me alegrou muito, porque era uma das coisas que mais me chamava a atenção para jogar, que era muito difícil. Mais ou menos o que é aqui. Aqui nós somos como 80 sócios. Alguém para vir aqui para jogar precisa ser invitado, não é? Não dá para vir jogar acá e querer entrar e pagar e jogar. Não. É sobre invitação, hein? Que handicap tes? O meu handicap é handicap 25. E ti como chegas a poder xogar o golf? Cal é a tua historia? Como chegas ao Brasil? Bueno, eu cheguei ao Brasil. Mais adelante aqui nós temos a entrada de Santos. Eu saí de Vigo. Lamentavelmente, parece triste, mas para mim é uma felicidade contar isto. A família me diz sair solo, uma senhora me acompanhando, Dona Esplêndida, y que me esperaría en Villa García. Tenía 10 años, me hablaban, bueno, te esperamos en Villa García. Solo que eso se pasaron 13 días, me vine a pasar aquí a Santos. Y hice el reconocimiento, porque mis papás estaban acá en Brasil, ¿no? En Santos. Hice el reconocimiento de mis papás a través de una foto. ¿Ah? Non nos coñecías máis que por unha foto? Sí, nada máis por unha foto. Pero un neno... mira, non che parece un pouco longa a viaxe? Bastante longa para chegar a Villa García, sendo que eu estaba chegando en outro país, no Brasil. Ramón, as vistas aquí son increíbles. Despois do traballo da semana, ves para aquí e esqueces. Me olvido de todo isso aqui, mira. Bueno, e agora o objetivo cal é? O objetivo é a gente colocar a bola no green, tá? Vamos tentar aproximar o máximo da bandeira, É que non caia na auga. Bueno.
Muy bien. No, solo faltó un hole in one, Muy bien. que la aproximación fue fantástica. Así me gustaría todos los días jugar al golf. Bueno, venga. Bueno, hicimos un par y ahora vamos a los negocios. Vamos a visitar a un cliente nuestro, que es el Hotel Jequitimar. Vamos. Bueno, este é um dos meus clientes. Bueno, para que tenhas uma ideia do que eu forneço de alimentos para o hotel, simplesmente produtos espanhóis, como atum, aceites, alguns condimentos, mas tudo que é possível puxado para a nossa Galícia. Agora vamos afora para que conheçais a pérola do Atlântico. ¿Qué ofrece este hotel a los clientes? Bueno, creo que oferece da nata, não é? Da melhor coisa, que seria um heliporto, onde a pessoa pode chegar aqui, que evidentemente é para pessoas que têm alto calibre monetário, não? Mas quem quer vir de coche vem e se instala aqui. ¿Cuánto puede costar una habitación aquí? Bom, a habitação aqui é aproximadamente 400 euros ao dia. E agora eu os invito a ir à minha casa. Bueno, esta é a nossa casinha, onde passamos nossos finais de semana, tá? E aqui nós temos umas frutinhas. Que te parece fazer uma caipirinha com acerola? Acerola, chámase. Acerola, sim. Originariamente, caipirinha vem do limão. Que tipo de limão? Limão galego. E ali nós temos uma plantinha do limão galego, Fíjate, ó. Ah, que son pequeniños. Sí, sí. Debe triplicar, cuatriplicar de tamaño, Empezamos agora a preparar uma caipirinha. Ou não, uma caipirosca. A mim me gusta a vodka. Então nós vamos usar aqui a acerola, que é um produto nacional. Temos aqui o morango, temos aqui o limão. Depois nós temos aqui o maracujá. Vamos começar aqui pelo maracujá. Olha, gente. Mire o que é isto acá, mira. Qué maravilla. Mira. Después contarásme cómo conociste a Sueli. A Sueli, ese es un caso raro. Hello. Es único, como dicen os galegos, ¿no? Es cosa única. Y fue un equívoco de llamada telefónica, y de ahí empezamos a conversar, y esa conversa se da hasta los días de hoy. Aliás, yo digo a ustedes que pasé por ahí 6 meses para me decir si iba a namorar conmigo o no. Mira, 6 meses, no es 6 horas. Ainda não dei resposta. Ay, no me ha dado la respuesta. Por eso que continuamos felices hasta el momento y esperamos muchos años por la frente para podernos criar los hijos que ya están y esperamos nietos también. Sueli, ¿gusta Galicia? Sí, a mí me encanta. Me gustaría ir no 2 veces por año, sí 3. ¿Ides 2 veces por año? Sí, vamos. Actualmente sí, actualmente vamos 2 veces por año. Caray. Eso es una necesidad corporal y espiritual. Y ahora vos. Ahora vos. Siente. Mas qué maravilla, che. Ahora vamos a ver. No nos queda brindar. Sí. Por vos. Sí, mira. Bueno, mira. Salud. Mucha salud, pesetas y tiempo para disfrutar todo eso. Ven. ¿Queremos a playa luego? Bueno, entonces vamos para playa. Como vamos a quedar aquí todo final de semana, voy a despedir de mi esposa. Hasta pronto. Hasta pronto. Hasta pronto. Chao, chao. Chao. Chao, un placer. La, la, la. Bueno, esta es nuestra playa. Mira qué cosa magnífica.
que aprovechamos prácticamente todo el año. Mira. Mira, esos pés blancos, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? Mira, ese es el golf. Mira, ese es el golf. Claro, por los zapatos de golf. Sí. Oye, Auga está espectacular. ¿A cuántos grados está? Estará creo que a uns 22 grados, 23 grados. ¿Y ahora qué, Ramón? Bueno, ahora vamos a darnos un baño para terminar ese día maravilloso, ¿eh? Bueno, Ramón, deixámoste aquí na mesma auga que te trouxo hai 53 anos. Foi un placer coñecerte. Muito obrigado, galeguiños. Muchas gracias. Hasta luego. Muchas recordaciones a Villa García, a los amigos. Hasta pronto. San Paulo é unha cidade chea de actividade día e noite. Os mercados na rúa son do máis animado e a cesta da compra non sai tan cara. Quedamos nun deles con Isabel Tomé, que xa leva 2 anos na cidade dando clases de galego. Hola, Isa. Hola, galegos, benvidos. Son Isa, do Concello de Outes, levo aquí case 2 anos e son leitora de galego. Esta é a típica feira libre de rúa, onde se ven a facer as compras porque todo é moito máis barato. Canta variedade de banana, non? Sí, hai moitas. As mellores son as ouro. Que pequeniñas. Son as mellores. Ai, sí? Sí. Todo isto son tipos de banana? Sí, todos son tipo de bananas. Aquí que nacen como as silveiras, alado. Diz que sí. Vamos, galegos do mundo aí sim. Amate baratinho, vamos aí! Direto da roça do galego do mundo, meu! Vem que legal, mano! Manga. Aí atrás do dinheiro, tio. Quem sabe você não virou. Muito bom. Vale. Mas como está? 5 para dar. 5. Aí eu pus 3 para 5. Mas ele puso 3 para 5. Muito obrigado. Reais. Isso canto é? 4 euros. Agora imos tomar o máis típico do mercado, que é o pastel paulistano e o caldo de cana. 2 pastéis, un de frango con catupirí e outro de camarón con catupirí. Aquí podes pagar con tarxeta ata un café. Porque, por exemplo, canto acabas de pagar? 7 reais, ou sexas 3 euros, máis ou menos. En xeral aquí a vida é moi cara, Isa? Sí, é moi caro, São Paulo é caro. Para min é moi caro. Debe ser como vivir en Madrid un pouco máis caro. Sí, Frango com catupiry e camarão. Muito obrigada. Que consiste, a ver? É como unha especie de empanadilla, pero, bueno, a masa é diferente. Tampouco leva cebola, neste caso, porque de camarón e frango. Bueno, frango é polo, non? E catupirí que queixo. Un con limón e outro con abacaxi. Que é o caldo de cana? É a cana de azúcar, o suco da cana de azúcar. A ver, saúde, ahora comemos isto e despois seguimos dando unha volta, non? Galegos de mundo, bem-vindo a São Paulo. Muitas gracias, hermanos. Potássio. Vamos dar! Sim, vamos dar! Galegos do mundo, bem-vindo a São Paulo. Pois agora estamos no centro de São Paulo, que é a Praza da República coa Avenida Ipiranga, a que Caetano lle dedicou unha canción, e aí está o Terrazo Italia, que imos a subir un dos edificios máis altos da cidade. Estamos no piso 41 do Terrazo Italia. Que vos parece? É grande ou non é grande? Ah, apenas. É pequeniño, non? Que pensaches? Impresiona un pouco. La verdade é que impresiona un pouco. Pero depois acostumas, é máis pequeno do que parece. Mira, ali está o Banespa, que é o terceiro edificio máis grande de São Paulo. Ali está a Catedral da Sé.
E todas esas antenas que ves por aí sería a Avenida Paulista. Son as antenas da TV, a Globo, a Record, a Gaceta. Este de aquí é o edificio Copán, o edificio residencial máis grande da América Latina, e foi proxectado polo arquitecto brasileiro Oscar Niemeyer. E a cidade escolleu a ti ou ti escolliches esta cidade? Como chegas aquí? Bueno, foi un pouco de todo. Eu quería ir para Río, pero bueno, tocome Sao Paulo. Pero agora prefiro Sao Paulo que Río. Gosto máis de Sao Paulo. Porque a nivel cultural está moito mellor Sao Paulo que Río. E para, non sei, se lle teño cariño a Sao Paulo. E ti por que zona vives? Eu viviría por Ará, na parte oeste. E onde imos agora? Agora imos á cidade universitaria, que está tamén na parte oeste da cidade, por iso eu vivo ali. E tamén está por Ará. Alguma coisa acontece no meu coração, que só quando cruza Ipiranga e a Avenida São João é que quando eu cheguei por aqui eu nada entendi da dura poesia concreta de tuas esquinas, da deselegância discreta de tuas meninas. Isa, seguimos en Sao Paulo? Sí, seguimos en Sao Paulo, ainda que pareza que non. Onde estamos? Estamos na cidade universitaria, na USP. Chamase USP? Sí, aquí chamanlle USP, Universidade de Sao Paulo. Pois esta é, supostamente, unha das mellores universidades da América Latina. Diz que está entre as 70 mellores do mundo. É pública ou privada? É pública, totalmente pública. Non como as nosas, que temos que pagar tasas. Aquí non. Aquí é totalmente gratuita, aínda que ao final sempre acaba cedendo a xente de clase máis alta, porque as probas de acceso só superan as persoas que veñen ben preparadas do ensino medio. Entón, son as persoas máis ricas. Ti onde traballas? Eu traballo aí arriba, na FEFELETS, na Facultade de Filosofía, Letras e Ciencias Humanas. Vamos coñecer agora a un par de alumnas miñas. Aquí estedes sentadas no mojiño. No que? No morro, no outeiro. Hola. Son Mónica. Cecilia. Encantada. E Aline. Encantada. E por que estudades galego? Eu estudo História das Línguas Românicas, principalmente de língua portuguesa. Não é como falar de História de língua portuguesa sem falar de galego. Como se chama a língua que falades vos? É o galego tropical. Que se fala aqui no Brasil? Galego... Sim, aqui no Brasil fala-se o galego tropical. Porque sempre que não sei como dizer algo em galego, digo em português e soa como o galego tropical. Sempre acerta? Sempre acerta. Bueno, pois foi un placer coñecervos. E seguir falando galego. Vale, seguiremos. Agora trouxenche o barrio de Piñeiros, a Praza Por do Sol, para mostrarche unhas vistas diferentes de Sao Paulo e que deixedes de decir que Sao Paulo é todo concreto. Que é concreto? Concreto é cemento, formijón. Chegalle ben, Non, mira para aí. Aquí hai verde. Aquí, igual que todos os paulistanos e paulistanas, vimos a ver o Por do Sol. Non é Galicia, non é unha praia de Galicia, pero é un sitio lindo tamén para ver o Por do Sol nunha cidade deste tipo. Sí, praia aquí non hai, non a botas de menos? Sí, bastante. É o que máis se bota de menos nesta cidade. Que máis? A comida. Como que? O pan, Ai, sí, a non é bo cervexa, aquí. o viño. Non é bo o pan aquí? Non, non é bo. Nin o pan, nin o viño, nin o peixe. Bueno, a carne sí, é boa. Bueno, pois imos ver o Por do Sol. Desfaz o vento, o que há por dentro, nesse lugar que ninguém mais pisou. Você está vendo o que está acontecendo, nesse caderno sei que ainda estão os versos seus, tão meus que peço, nos versos meus, tão seus, que esperem que os aceitem mais. Eu digo que a verdade
de que pagou a pena o Solpor, Pagou a pena e non vos levo a calquera sitio, E agora que? Agora voume pa casa, vos, se queredes, quedade por aquí. Pero voume pa casa que, aínda que a noite non é fría, en Sao Paulo hai que recollerse. E xa que vivo aquí ao lado, vou ir camiñando. Vémonos mañá, se queredes, polo barrio xaponés. Galegos do mundo, defendem a liberdade. Hola, galegos! A ver, onde estamos? Pois estamos no Xapón. Perdón, no Xapón non, estamos en Sao Paulo. Onde? No barrio xaponés. E que pasa aquí que hai tanta xente? Pois os domingos hai unha feira moi grande de comida e de, bueno, de chiringuitadas que venden por aí e tal, comida típica xaponesa, non sabes se en Sao Paulo é onde está a comunidade xaponesa máis grande fora do Xapón. Eu normalmente veño os domingos a comer aquí porque é moi barato, comes de rúa. Sao Paulo é unha das cidades máis importantes gastronómicamente, non? Ten de todo. Ten de todo. Os mellores restaurantes do mundo, eu acho que están aquí. O máis caro do mundo está aquí. Se queres comer comida xaponesa, este é o mellor lugar, sen dúbida. Vamos presentar os amigos cariocas que viñeron hoxe. Bueno, cariocas son dos canarios e unha galega. Miriam, Masi e Ingrid. Hola. De Xinto de Limia. Hola, que tal? E que faz no Río? Pois nada, estou estudando un posgrado e preparándome para a guía de turismo. E de momento que che gusta máis, Río ou Sao Paulo? Sao Paulo está ben, pero o Río é o Río. Bueno, pois nada, foi un placer coñecerte, Isa. Bueno, pois quero saudar a mamá, a miña sobriña, a Robertiño de Samieira, a Diego do 15004, a todo o mundo en xeral. Veña, ata logo! O Parque do Ibirapuera é un pulmón verde no medio da inmensa cidade de San Paulo. É un auténtico ximnasio ao aire libre. Quedamos nel con Óscar Curros, un xornalista de Santiago que leva aquí 7 anos e que nos mostrará a súa última afección, a capoeira. Hola, Óscar. Hola, benvidos a San Paulo. Hola, eu sou Óscar de Santiago, levo aquí 7 anos vivendo en San Paulo e son xornalista e tradutor. Estamos no Parque do Ibirapuera, que é un dos principais parques de San Paulo. E como xa debedes de ter visto, a cidade é bastante estresante, entón aquí podes andar en bicicleta, podes correr, podes andar en monopatín, e hai un montón de xente sempre todos os domingos, está cheo. E que levas aí colgado? Aquí levo unha medalliña de unha carreira na que participei pola mañán, e iso na verdade é unha cosa que xa ven do meu pai. E logo? Porque meu pai sempre foi atleta, gustalle moito correr. Entón, unha cosa que me gusta moito é máis facelo en espacios como este. Fago tamén outros exercicios, como yoga, por exemplo, e máis recentemente capoeira. E para que vexades un pouco como é este mundo da capoeira, chamei a un grupo de xente para que formen o que se chama unha roda. Esta é unha roda de capoeira, co mestre Brasilia e un grupo de alumnos. Vedes que o mestre está sempre no centro da roda, tocando o berimbau, que é ese instrumento longo de percusión, e a partir de aí que funciona todo o resto da roda. A capoeira tradicional é a capoeira de Angola. Foi a primeira capoeira que se desenvolveu. Inicialmente nas salas, nas casas onde estaban os escravos, e despois foi se estendendo. Ainda me dá un poquinho a rodillas da mañán da carreira e ademais comecei a poquinho tempo a practicar, pero vamos solamente a facer uns movimentos aquí un poquinho capoeira. Muito obrigado, mestre. Muito obrigado. Esta é a parte do lago, aquí podes ver que ven a xente a pasear un pouco pola vista, e tamén temos a cidade ali ao fondo, vedes todos os grandes edificios de San Paulo, porque o Ibirapuera está moi perto da Avenida Paulista, un lugar moi céntrico.
ti como chegaste a São Paulo? Eu cheguei um pouco por motivos pessoais, porque casei com uma brasileira que estava estudando em Santiago, pero uma vez que cheguei já empecé a ter um pouco de vida própria, a trabalhar, a interessar-me por Brasil e hoje em dia é um lugar onde eu quero quedar-me. Já tenho a minha vida estabelecida, já estou acostumado a trabalhar aqui. Um pouquinho no mundo do jornalismo, mas sobretudo muita coisa no mundo da tradução. Estás tan integrado que xa tes sotaque, non? Sim, já tenho acento e é difícil não misturar o português do Brasil com o galego, porque são línguas muito próximas. Aqui o parque está sempre muito animado, há muita gente nova. E é um dos sítios onde vem mais tribos urbanas, quitando Londres e algum sítio andando pelo mundo. E, ademais da gente, também temos toda a parte cultural. Uma das principais é o edifício Pavilhão da Bienal, que é uma das mostras de arte mais importantes do Brasil. Óscar, temos un tempo máis propio de Santiago que daqui. Vas moito a Santiago? Vou de vez em quando, hai un tempiño xa que non vou, xa teño morriña. Bueno, espero verte algún día por Santiago, entón. Eu espero tamén ir a Santiago o máis rápido posible, xa me saio o acento brasileiro e quería mandarlle un abrazo moi forte á miña familia e aos meus amigos. A maior parte son de Santiago e de Galicia tamén, de outros sitios. Hasta logo. Galegos do mundo, bem-vindo à praia! Guarujá! Brasil! Aqui tem mulher bonita na gravação aqui. Vai a pegar uma semana. Bem-vindos a São Paulo, pessoal. Um abraço a todos da Lia, muito conhecida na Universidade de São Paulo. Sei ou não sei? Aí está a questão. Patada de marchamos, porque senão... Veña, anda. Vale. Foi un placer xogar contra o campeón. Y rompe el museo.